Boas tardes, bos días a todas. Eu son Inés Cebreiro, voceira da organización da Marea Atlántica. Estamos para presentar os resultados definitivos da primeira edición da Xanela de Proxectos, unha convocatoria sostida cos excedentes salariais dos cargos públicos da Marea Atlántica para financiar iniciativas sociais que beneficien a cidade. Esta convocatoria está dotada con 10.000 euros para financiar 5 proxectos con 2.000 euros cada un deles. Persigue 3 obxectivos básicos. En primeiro lugar, contribuir a construir unha Coruña máis solidaria, máis coidadora e máis aberta, impulsar ideas innovadoras no eido social e tamén fortalecer o tecido asociativo da cidade. Antes de seguir, quero agradecer a todas as compañeiras da Marea Atlántica que dedicaron un enorme esforzo e cariño á redacción das bases desta convocatoria, así como a baremación, a asignación de puntuacións aos proxectos que se presentaron. Nesta convocatoria presentáronse 18 proxectos maravillosos respaldados por 18 entidades sociais da Coruña. Isto non só amosa o éxito desta iniciativa, senón o activo e vivo que está o tecido asociativo da nosa cidade. Estas 18 propostas, todas elas de gran calidade, creo que supoñen tamén un convite ás institucións públicas para non esquecer que o noso tecido asociativo precisa apoio e debe ser posto en valor. Con estas iniciativas, ademais, cumprimos unha promesa. A Marea Atlántica cumpre a promesa de dedicar os excedentes salariais dos nosos cargos públicos a fines sociais. Como sabedes, o PSOE decidiu subir o soldo a toda a corporación municipal, de xeito que agora Inés Rei está a cobrar o dobre do que cobraba no seu momento Xulio Ferreiro. Nos comprometímonos a renunciar a esa subida e a devolverlo á cidade a través de iniciativas sociais como esta ou tamén como a Oficina dos Dereitos que anunciaremos e explicaremos próximamente. Por último, quero recordar que estamos a vivir unha crise e que as súas magnitudes e consecuencias económicas e sociais son difíciles de calcular. Todos os recursos son e serán necesarios. Por iso, poñemos os da Marea Atlántica ao servizo da cidade, dando exemplo do compromiso que sempre lle exiximos e sempre lle exixiremos ás institucións públicas. Con isto, deixo xa con María García, voceira da Marea Atlántica no Grupo Municipal. Moitas gracias, Inés. Bos días a todas e a todos. Efectivamente, nestes momentos de pandemia, sabemos que as consecuencias da crise do coronavirus exceden o ámbito sanitario e repercuten tamén nas persoas máis vulnerables dende o punto de vista social, nos vínculos comunitarios que existen entre elas, hai unhas enormes repercusións económicas e consideramos que todo o mundo ten que botar unha man. Dende a Marea Atlántica dedicamos os nosos excedentes salariais que nos autoimpuxemos a través do noso código ético a fortalecer este tipo de iniciativas que teñen ese obxectivo, pois o da integración social, o de facer a vida das persoas máis fácil e máis agradable, o de reforzar os vínculos comunitarios, o de fortalecer o consumo de proximidade, o consumo responsable, o ecoloxismo, a protección do medio ambiente e todos aqueles bens e obxectivos que agora mesmo e máis que nunca son necesitados de protección. Como comentaba Inés, estamos moi contentas e moi contentos de que a convocatoria de proxectos da Marea Atlántica se presentarán 18 iniciativas, todas elas moi diversas, con procedentes de entidades tamén moi diversas, e creo que é un motivo de alegría e de estar contentos. Desgraciadamente, non podemos financiar todos esos proxectos con moita dor de corazón, pero sí resultaron 5 deles escollidos por considerar que se axeitaban as bases da convocatoria pois de maneira especial e porque eran propostas pois moi ben formuladas. Son 5 proxectos que paso a describir a continuación, de menor a maior puntuación.
En primeiro lugar, a ruada do campanario do colectivo Pandereteiras en Fronteiros, que o que utiliza é a música como vehículo da integración social e da dinamización comunitaria, pois dun dos barrios da Coruña pois con un gran índice de vulnerabilidade. Felicitamos que estas propostas integradoras pois teñan tamén un enfoque optimista e un enfoque pois de poñer en valor a multiculturalidade que existe neste barrio. Con 56,7 puntos quedou de quinto entre os proxectos escollidos. O seguinte proxecto é da plataforma coruñesa do voluntariado, chamase Voluntariado en tempos de Covid-19, con 59,3 puntos, e do que se trata é, dende a plataforma coruñesa de voluntariado, fornecer as organizacións sociais, as ONGs que ao seu tempo traballan con voluntariado, da formación, os protocolos e as medidas axeitadas para que podan seguir desenvolvendo a súa actividade pois nestes tempos de emerxencia sanitaria. A verdade é que máis ha caído a estes tempos imposible. O seguinte proxecto, Rompendo a Bretema, con 60 puntos, ven da Asociación Antonio Noche, e o que se trata, o que consiste este proxecto e se pon como objetivo é a integración de persoas migrantes na Coruña, poñéndoas en contacto coa cultura e a lingua galega a través de diferentes actividades de dinamización. Sabemos que é un dos colectivos pois máis que están acusando de maior maneira pois esta situación na que estamos vivindo e pois esta iniciativa se trata tamén de integralos na vida do cotidián da cidade. O seguinte proxecto do Comité Cidadán Antisida da Coruña, Casco, é unha intervención no traballo sexual durante a Covid-19, que tamén está deixando sentir as súas consecuencias e se considera que precisamente hai que dedicarlle a este colectivo que sufre un maior desamparo se cara pois das medidas de protección, de seguridade e de higiene necesarias para garantir a súa saúde, que como sabemos é o máis importante, non? E o último proxecto, financiado tamén por esta convocatoria con 62 puntos, é As mulleres tecendo a nosa historia, da Asociación Sociocultural Campo da Pena de Palavea, que tomando como eixo as lavandeiras e o lavadoiro do barrio, pois pon en valor a memoria e a historia das mulleres de Palavea, kilómetro cero, a través de diferentes actividades culturais e socioculturais. O seguinte paso, agora unha vez valoradas as propostas, pechado o período de enmendas, é asinar os convenios para que todas estas asociacións podan por fin poñerse a traballar. Estamos desexando ver os proxectos en curso e os proxectos realizados, e para iso se asinarán o 29 da semana que ven os convenios que dan o pistoletazo de saída pois ao financiamento e ao desenvolvemento das actividades. Non se pecha aquí esa historia, volveremos en 2021 unha vez máis cunha convocatoria financiada cos excedentes salariais dos cargos públicos da Marea Atlántica e agardando que se volvan a presentar, como nesta ocasión, moitos proxectos moi diversos, de moita calidade e moi necesarios para a cidade. Entendemos que ese foi o compromiso da Marea Atlántica e que a Marea Atlántica cumpre. Moitas gracias. Sí. Quería preguntar, María, como valora vostede o grado do cumprimento do acordo de investidura co Grupo Socialista? Bueno, a nosa valoración non é moi positiva. Levamos tempo dicindo por activa e por pasiva precisamente para provocar unha reacción. Tanto os acordos de investidura que, como sabemos, tiñan, digamos, un período de cadencia de 6 meses, 9 meses, poñamos 12 meses, o primeiro ano de goberno, eran proxectos xa iniciados que precisaban de continuar na súa trayectoria. Tanto eses acordos de investidura como os acordos orzamentarios de 2020
3/4 partes están sen cumprir. E levamos tempo poñendo este asunto enriba a mesa precisamente para que o goberno municipal reaccione, non? E amose pois a súa intención. De momento, o que vimos, a intención do goberno municipal é de continuar nesa liña de incumprimento, de pegar un xiro á dereita, do que xa vimos avisando tamén nos últimos meses, que se plasma xa últimamente na incorporación dunha concelleira tránsfuga que viña das listas de Ciudadanos ao goberno municipal, pero que non vemos ningún tipo de achegamento nin de intención de alguma maneira, acelerar ou promover o cumprimento deses acordos que non só deron a investidura, senón que deron uns orzamentos necesarios para unha cidade despois de, desgraciadamente, moitos anos de bloqueo. Temos unha pregunta polo chat do YouTube. Os proxectos da Xanela, que prazo de execución teñen e cando se van poder iniciar despois de asignar os convenios? Inés, queres contestar ti ou...? Bueno, o prazo de execución son 6 meses aproximadamente. O convenio firmarase, como creo que xa mencionou María, o martes que ven pola tarde, non sei a hora concreta, a verdade. Sí, 6 meses de execución flexible porque estamos nunhas circunstancias moi especiais, non? A nivel sanitario. De entrada 6 meses, prorrogable se é necesario. Acabamos, Arturo, sí?